e que recolla eses animaliños e os poña. Estaba difícil de ver, Sí, estaba. No medio dos contedores, todo oscuro de da noite, Home, claro. o animaliño retirado co medo, increíble. Tío, que pensase que nesa gaiola non hai ningún animal. Home. Pero, a non ser que te fixes, e mira ti, bueno, pois esa cobaya xa está a salvo afortunadamente. Temos que seguir falando de temas que, dende logo, non nos gustan, que poñen os pelos de punta, que encollen o corazón, como o que pasou este sábado en Tui, porque atopáronse dúas cadelas que estaban preñadas, aforcadas e dentro de bolsas da basura, de bolsas de plástico. Bueno, pois apareceron ali moi pretiño dunha protectora, da protectora Aloia, a tan só 500 metros do centro, e atopounas unha voluntaria. Claro, ela viu esas bolsas e cando se asomou para ver que había dentro, pois xa atopou esa escea terrible. Chamou a policía local e, dende logo, a policía local fixeronse cargo desta atrocidade. Claro que as cadelas pois non teñen microchip. Entón agora o que se está facendo é un chamamento pois a toda a xente da zona para ver se alguén veu algún movimento durante esta fin de semana e que poida dar con algunha pista para saber do paradoiro desa persoa que lle fixo este tremendo maltrato animal a estas dúas cadelas. Preñadas, aforcadas coa súa propia correa e dentro dunha bolsa de lixo. Nestas terribles condicións aparecían esas dúas cadelas, tristes protagonistas dun novo presunto caso de maltrato animal. David, vos fostes os primeiros que recibistes a chamada do achado destas dúas cadelas por parte da protectora, non? Efectivamente, sí. O sábado recibimos unha chamada dunha voluntaria da protectora, nos informaba dunha bolsa de plástico preto das instalacións do refuxio. Entón abriu e atopou dous canciños mortos. E efectivamente, nos ao chegar abrimos a bolsa e atopamos dúas cadeliñas con unha especie de linga que unha corda que atada ao pescozo. As dúas mortas. Nos en principio sospectábamos que estaban en estado de gestación, o sea, estaban preñadas. Nos sempre estábamos á espera de que pasar o lector microchip que pitase, pero o resultado foi negativo, non había microchip. Nós sempre facemos chamamento, pedimos a xente que todos aqueles que miraron calquer cousa, calquer vehículo, pois porque pudo ser do día anterior, esa información é importante. O chamamento é sempre tan sinxelo como chamar a través do 112, a 062, o cuartel da Guardia Civil ou a nosa policía local, vale? Maltrato animal, cuidado que estamos falando dun delito moi grave. Isto é increíble falar disto na actualidade, neste século, que sigan pasando estas cousas, por desgracia. Chama a atención que apareceran a tan pouquiños metros dunha protectora de animais, non? Sí, a verdade é que o normal é que cando unha persoa deixa algún animal pois nas inmediacións da protectora o deixa vivo coa finalidade de que os responsables da protectora o acollan e polo tanto pois o cuiden. Deixalos xa mortos e ademais mortos desta maneira, repito, pois tan brutal, sí que induce a sospeitar que detrás desta actuación, bueno, pois pode haber outro tipo de intencionalidade. A verdade que o descoñezo, pero que sí que chama moito a atención. Xa para terminar, alcalde, desde logo parece mentira, pero falta concienciación en torno aos dereitos dos animais e todo o que conleva, non? Sí, home, aquí no Concello de Tui, que eu lembre, non recordo un episodio de tanta crueldade hacia os animais, afortunadamente, e eu creo que cumpre facer unha investigación exhaustiva para poder averiguar quen pudo cometer este feito, que se o fai obviamente con parte de dous animais indefensos, pois a verdade é que podría facer calquer outro tipo de actuación en calquer outro ámbito ou con calquera persoa. Por lo tanto, é un feito moi grave que debe ser investigado. E atopar os responsables ou responsables. Bueno, son